Bueno, bo día a todos. Comezamos sesión extraordinaria de Concello Pleno do día 23 do 6 do 2023 ás 9 da mañá. Primeiro punto do orde do día, sorteo e composición das mesas electorais das eleccións xerais previstas para o día 23 de xullo do ano 2023. En cumprimento do previsto no artigo 26 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño de réximen electoral xeral, vai a procederse a realizar o sorteo público, o obxecto de designar os componentes das mesas electorais para a votación das eleccións xerais, que terán lugar o vindeiro 23 de xullo do ano 23. Devandito sorteo realizarase mediante medios informáticos utilizando o programa facilitado pola Diputación Provincial dentro da aplicación do padrón de habitantes e unha vez cargados os datos do censo facilitado polo INE, o cal permite sacar ata 9 reservas por membro de mesa. Procedemos. Bueno, me voy a dar el sorteo completo de todas las mesas.
Pois procedemos logo ao segundo punto do orde do día. Expediente 1093/2023, declaración de incompatibilidade conselleira María Mercedes Álvarez Casás. Este expediente non foi ditaminada pola Comisión Informativa, por razóns obvias, aínda non están constituídas as comisións informativas, polo que en primeiro lugar procede a aprobar a ratificación do mesmo na orde do día. Non sei se o facemos agora. Sí. Aprobamos por unanimidade isto para metelo no orde do día. Votos a favor? Tal e como consta no informe do secretario, como a toma posesión da señora Álvarez Casás como concelleira produciuse unha causa de incompatibilidade, xa que é traballadora do Concello. Acredita dita causa de incompatibilidade, o Pleno declarar que a señora concelleira María Mercedes Álvarez Casás incorre na causa de incompatibilidade prevista no artigo 178.2 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral. Vamos ao fondo do asunto. Ten a palabra Isabel. Nada que añadir. Nada. Nada que aportar. Nada. E non nada. Procedemos logo á votación. Votos a favor? Unanimidade. Da abstención da señora Casas. Bueno, claro. Cerramos así. Damos por concluída a sesión. Moitas gracias.